Ola, despois de terminar cos verbos irregulares que consugamos ata a semana pasada, é a quenda dos verbos semirregulares e concretamente hoxe imos co verbo moer. ¡Empezamos! Hoxe imos consugar o verbo semirregular moer. Porén, antes, recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila moi ben. A palabra que indica a acción é baila e, polo tanto, baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración. Moi doado. Pregúntolle á persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a consugar o verbo semirregular moer. Moi importante, sen verbo non hai oración. Comezamos co modo indicativo. Presente de indicativo. Eu moio, ti moes, ela moe, nos moemos, vos moedes, eles, elas moen. Pretérito imperfecto de indicativo. Eu moía, ti moías, ela moía, nos moíamos, vos moíades, eles, elas moían. Pretérito perfecto de indicativo. Eu moín, ti moíches, ela moeu, nos moemos, vos moestes, eles, elas moeron. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo. Eu moera, ti moeras, ela moera, nos moeramos, vos moerades, eles, elas moeran. Futuro de indicativo. Eu moerei, ti moerás, ela moerá, nos moeremos, vos moeredes, eles, elas moerán. Futuro condicional de indicativo. Eu moería, ti moerías, ela moería, nos moeríamos, vos moeríades, eles, elas moerían. E a quenda do modo subxuntivo. Presente de subxuntivo. Eu moia, ti moias, ela moia, nos moiamos, vos moiades, eles, elas moian. Non confundir con moía, que é imperfecto de indicativo. Pretérito imperfecto de subxuntivo. Eu moese, ti moeses, ela moese, nos moésemos, vos moésedes, eles, elas moesen.
Futuro de subxuntivo. Eu moer, ti moeres, ela moer, nos moermos, vos moerdes, eles, elas moeren. Modo imperativo. Moeti, moedevos. Infinitivo conxugado, que neste caso é igual que o futuro de subxuntivo. Eu moer, ti moeres, ela moer, nos moermos, vos moerdes, eles, elas moeren. Formas nominais. Son 3 as formas nominais: infinitivo moer, serundio moendo e participio moído. Breve a aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste tutorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ambos os dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe na que conxugamos o verbo semirregular moer. E agora tócache. Escribe as seguintes formas verbais de moer. Segunda persoa do plural do presente de subxuntivo. Terceira persoa do singular do pretérito imperfecto de subxuntivo. E primeira persoa do singular do pretérito perfecto de indicativo. Xa o sabes, pois vexamos a solución. As respostas son: segunda persoa do plural do presente de subxuntivo, moiades. Terceira persoa do singular do pretérito imperfecto de subxuntivo, moese. E a primeira persoa do singular do pretérito perfecto de indicativo é moín. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.